Ola, mamá, que fas? Que vou estar a facer? Estou a lavar. Estou aquí a lavar as habas da avoa como lle gusta a ela, como se facía antes. Este lavadoiro é onde viña a avoa coa súa nai cando era pequena, non? Así é, aquí pasou momentos moi felices cando era pequena. Sempre se xuntaba coas súas tías e as súas curmás e lavaban a roupa mentre charlaban. Que lle sucede a avoa? Últimamente ten moitos cambios de humor. Está sempre cansa. Fálolle e non me presta atención. Pregúntame todos os días a que hora entro en clase. Xa non canta e iso que pasaba todo o día cantando. Xa non lle fai caso ás plantas, que tanto lle gustaban. E isto pode ir a peor? Por desgraza, sí. E tes que estar preparado para todo, porque chegará algún día en que non sabrá nen quen eres. Tranquila, mamá. Abuela. Ma, onde está a avoa? Non sei, dende onte non a mirei. E ti, papá? Eu non. Pois na súa habitación non está. Como que non está? Celia! Celia! Ti sabías que eu vivira aquí co meu Manolo? Unha vez, cando era pequeno, falarasme desta Vin casa. aquí para recordar, por última vez, o camiño desta casa. E con esta enfermedade que din teus pais que teño, que se chama Alzheimer. Teño medo a non volvela a lembrar máis.
Ova, ti tranquila. Eu recordarei por ti. Eu serei a tua memoria. Claro, merienda para vosotros no, traemos merienda para los. A vosotros, claro, ¿qué pensáis que es esto que es redondo con. El plátano. ¿Le gusta el plátano? Sí. As persoas que padecen Alzheimer necesitan apoio e axuda de outras persoas. Van a ter dificultades nas actividades da vida diaria, dificultades en vestirse, dificultades en facer de comer, dificultades en comer, dificultades no aseo persoal. Van a estar desorientadas no tempo e no espacio. Non van a saber nin que día é, nin onde están, polo que necesita que alguén a supervise. Para os familiares é un cambio difícil de asumir, xa que teñen que pasar de coidados a ser coidadores, un cambio de rol. Teñen que facer cambios na súa vida, xa que a persoa afectada pasa a ser unha persoa dependente e con moitas necesidades. Cando se diagnostica a doenza, normalmente as familias están moi pouco informadas, polo que é moi importante que recurran a profesionais que lles axuden a asumir estes cambios e saber como actuar ante calquera situación. As dúbidas principais que teñen é como vai a evolucionar esta doenza, canto tempo vai a durar, se é unha enfermedade hereditaria, se van a ser capaces de levar esta situación, se van a ser bons coidadores. É moi importante que as familias acudan ás asociacións de familiares, xa que ali terán información, apoio e asesoramento. As persoas afectadas deben acudir a actividades terapéuticas, de memoria, lúdicas, ou a centros de día donde, ademais de realizar todas estas actividades, as familias teñen unhas horas de respiro.